Un tramo do paseo fluvial do río Asma en Chantada continúa cortado aos viandantes polo derrube da escolleira e parte do muro a consecuencia do temporal da pasada fin de semana. A forza do caudal a consecuencia das chuvias dos pasados días e especialmente na madrugada do sábado causou estes destrozos. O Concello de Chantada tiña previsto que esta mañá quedara comunicado o incidente á Confederación Hidrográfica. Agora agardan que se reforce e reconstrua a parte derrubada para poder continuar coas obras de condicionamento que se estaban a realizar nese mesmo punto do paseo. A Brigada Municipal de Obras traballaba precisamente nestes días do Nadal na mellora do firme do paseo co obxectivo de reparar as gretas aparecidas hai algún tempo. Os traballadores municipais aínda non remataran estas tarefas e agardan agora que se reconstrua e reforce o muro para retomar as obras da calzada do paseo. Noutros puntos, como a estrada Lugo 533 que comunica Chantada e Monforte, tamén se produciron algúns derrubes de terra e pedras. Durante toda esta xornada, operarios de conservación de estradas traballaron para retirar o material desprazado á beiravía co fin de restablecer a seguridade na circulación.